A versión oficial é que a crise comezou en 2008, coa creba da banca americana Lehman Brothers e coas hipotecas lixo, que afectaron o sistema financeiro mundial. Despois chegou o rescate dos bancos afectados, asumido con fondos públicos dos estados. A débeda privada transformouse por arte de maxia en débeda pública, provocando a intervención en estados que deste xeito cederon a súa soberanía en beneficio do capital financeiro. No pasado, os estados capitalistas desenvolvidos víronse forzados a ofrecer certo nivel de benestar á clase traballadora para frear as loitas políticas, sociais e sindicais. Tamén para dar unha alternativa fronte á aparición de estados obreiros en todo o planeta. Despois da crise do ano 29, que trouxo como consecuencia a Segunda Guerra Mundial, impuxéronse as teses de Keynes, quen defendía a intervención pública na economía, a regulación do mercado financeiro e das bolsas e a existencia dun sector estatal que converteu o Estado nun grande consumidor para suavizar as consecuencias das crises cíclicas do capitalismo. Ata a crise dos 70 existiu un crecemento continuo, favorecido polo saqueo e a explotación neocolonial do chamado Terceiro Mundo. Isto permitiu que a clase traballadora nos estados imperialistas puidese ir conquerindo dereitos sociais e estabilidade económica en base á organización e á loita. Pero as taxas de gaño da economía produtiva non eran suficientes. Para lograr competir, as empresas precisaban de cada vez maiores volumes de capital para producir máis a menor prezo. Reducen salarios, aumentan xornadas laborais ou deslocalizan a produción a países empobrecidos. Mais ao baixar os salarios e crecer o desemprego, cae o consumo, e a crise do sistema faise cíclica. Por iso, o capitalismo precisa outro modelo que eleve a súa taxa de gaño a unha maior velocidade. A resposta das clases dominantes será optar por un capitalismo financiarizado e cada vez máis especulativo. En 1984, as rendas do salario representaban case o dobre das rendas do capital. En 27 anos, produciuse unha inversión brutal a favor dos máis ricos. En 2010, o 19% da poboación no Estado español acapara o 77% da riqueza en rendas do capital e patrimonio, mentras o 81% restante, fundamentalmente a clase traballadora, tan só o 23%. Desde os anos 80, a diminución dos salarios foi permanente a través de diferentes reformas laborais e pactos do sindicalismo estatal coa patronal na negociación colectiva. Do ano 2001, UGT e Comisións veñen asinando un pacto confederal para a negociación dos convenios en Madrid cos empresarios. E a partir de aí hai un descenso moi acusado na capacidade adquisitiva destes salarios. Moitísimos convenios crecerán a partir de aí por debaixo incluso da inflación, do IPC. Foméntase o traballo temporal. A precariedade na contratación no Estado español chegaba case ao 40% en 2009, mentres a media europea non acadaba o 17%. Tamén ten lugar outra gran reforma que abaratará os salarios, a subcontratación nas grandes empresas e servizos públicos.
Hoxe, un traballador ou traballadora subcontratada percibe ata un 50% menos de salario realizando o mesmo traballo que o persoal da empresa principal. Ata o ano 2002, Citroën fabricaba os asientos nas súas propias instalacións da empresa. Aí se producía unha media de 30 asientos por día. Se subcontrata esa actividade a outra empresa que se chama Asientos de Galicia e os traballadores, aqueles eventuales que estaban en Citroën ao día seguinte, pasan para esa nova empresa, pasan a producir en vez de 30, 60 asientos por día e pasan a cobrar 300 euros menos ao mes, os mesmos traballadores. Os efectos desa sobrecarga na produción incluso son demoledores na saúde dos traballadores e teñen a partir de aí moitísimos problemas de epicondilitis e túnel carpiano, moitísimas lesións. A redución dos salarios provoca unha diminución importante nos ingresos fiscais do Estado e, por tanto, das prestacións públicas, incluídas as pensións. Como temos menos salario e menos capacidade de consumo, tentan conservar a capacidade de compra de forma ficticia. Foméntase a dependencia do crédito mediante xuros baixos. A maiores da hipoteca, teremos que financiar a compra de calquer electrodoméstico ou do coche, como tamén gran parte da alimentación. Deste xeito, o capitalismo mantén o consumo e xere intereses para o capital financeiro. Na actualidade, ao se paralizar o crédito, os baixos salarios non manteñen por si mesmos a demanda do consumo. Ao caer o consumo, cae a actividade, provocando o peche de empresas e elevadas taxas de desemprego. Canto máis persisten no empobrecemento dos salarios, maior é a crise. Os salarios baixos non fan a economía máis competitiva. E nos países de menores salarios, a taxa de desemprego foi sempre estructuralmente maior, case o triple que a media europea. O Estado español apenas chega ao 73% do salario medio da UE 17, mentres Portugal e Grecia non acadan o 60%. De 1999 a 2009, os salarios creceron na media europea un 17% por riba do IPC e os beneficios empresariais un 37%. No Estado español, os salarios creceron un 3%, mentras os beneficios das empresas se incrementaron por riba do 70%. O capital xa non consegue saír da especulación e voltar á economía real da esfera produtiva, que é onde se crea o valor. Ademais, vese na obriga de invadir cada vez máis o terreo do público, tentando xerar negocio a través de servizos públicos como o ensino ou a sanidade. De aí que lles interesen tanto as privatizacións. Os estados en rescate e os ameazados polo mesmo, como o Estado español, a maiores de ter os salarios máis baixos, son os que menor gasto público e menor gasto social teñen. Porén, a política de austeridade centra as principais reducións do déficit neste gasto social. O Estado español é dos que menos gasta en ensino, saúde, vivenda, seguridade social, prestacións públicas e outros. O público é servizo, o privado beneficio. Os ingresos do Estado diminuíron 10 puntos, fundamentalmente polo réxime fiscal dos ricos, polos baixos salarios e pola enorme fraude fiscal. Neste contexto, os capitalistas pretenden sacrificar aínda máis a poboación máis pobre mediante axustes fiscais. Nos últimos 25 anos, os gobernos españois puxéronllelo cada vez máis doado aos ricos, reducindo un 46% as súas cargas fiscais. Na actualidade,
O tipo medio efectivo do IRPF permite que aquel que gaña máis de 600.000 euros ao ano pague a mesma porcentaxe que un traballador que cobra 26.000. Tamén permite que unha gran empresa como Telefónica pague porcentualmente menos polos seus beneficios que un traballador que cobra 22.000 euros ao ano. Os exemplos na fraude fiscal dos ricos resultan escandalosos. Amancio Ortega, propietario de Zara, e Emilio Botín, presidente do Santander, teñen máis de 1.000 millóns de euros en patrimonio. Deberían pagar máis d'1 millón de euros ao ano neste imposto, pero non pagan nada por ter este capital investido como accións en empresas das que son propietarios. Estes personaxes teñen investido 26.000 millóns de euros, o equivalente ao salario de todo un ano d'1,5 millón de traballadores en sociedades de investimento de capital variable, SICAV, que tributan o 1%, menos que un traballador que cobra 13.000 ao ano. Evitan así o pago de máis de 5.000 millóns ao ano á Facenda. Con este diñeiro crearíanse máis de 170.000 postos de traballo. A maior fraude fiscal prodúcese pola movilización de capital das grandes fortunas e das grandes empresas e bancos. No ano 2010, as principais empresas do IBEX obtiveron 64.000 millóns de euros de beneficio, pero evaden impostos mediante contas diferidas a terceiras empresas en paraísos fiscais, como Luxemburgo, Mónaco ou Xibraltar. Moitas destas empresas ata hai pouco eran públicas, vendidas ao capital privado a menos do 20% do seu valor. Imaxinemos se estes beneficios os ingresase o Estado. Hoxe poderíanse crear máis d'1 millón de postos de traballo. Os gobernos suben os impostos indirectos, aqueles que non teñen en conta a renta, que, ao se aplicaren por igual a pobres e ricos, perxudican moito máis a traballadores e traballadoras. O IVE, a electricidade, a gasolina ou os alimentos. Mentres un traballador no Estado ten a mesma carga fiscal que un alemán, cobrando un 40% menos, os ricos pagan ata un 30% menos que en Alemaña e ata un 40% menos que en Suecia. Unha reforma fiscal progresiva e xusta permitiría crecer e mellorar os servizos e prestacións públicas e distribuir a riqueza creada pola clase traballadora. O control público da economía é indispensable para rematar coas desigualdades e lograr a xustiza social. E ter en conta que nos últimos anos houve unha perda moi importante de ingresos do Estado como consecuencia das políticas que se seguiron tanto por parte dos gobernos do PSOE como do Partido Popular de reducir os impostos ás rendas máis altas, os impostos sobre o capital, de retirar o imposto de patrimonio. É fundamental, polo tanto, mudar esta política fiscal e ir a unhas políticas fiscales que rematen con todo o fraude fiscal que existe hoxe no Estado, que é enorme, que remate cos paraísos fiscales, que se recupere o imposto de patrimonio, que se incremente os impostos ás rendas máis altas para así o Estado ter realmente ingresos e poder afrontar unhas políticas públicas diferentes que non pasen precisamente polo recorte do gasto público, senón por incrementalo, reactivar a economía, xenerar emprego e xenerar calidade de vida. E nesa política fiscal é fundamental e non se está afrontando por parte do goberno do PSOE, senón que o está facendo xustamente seguir incidindo en políticas fiscais totalmente inxustas e regresivas. Os máis ricos cada vez contribúen menos. O paro e a diminución dos salarios, sumados á socialización das perdas xeradas na banca polas hipotecas lixo e outros activos tóxicos, merman os ingresos do Estado. É así como o Estado precisa endebedarse cada vez máis e pide prestados cartos precisamente aos mesmos ricos que evaden impostos. A débeda é cada vez maior pola elevación dos intereses do capital financeiro e pola baixada de impostos aos ricos.
Ademais, esta mesma débeda é obxecto de especulación, xogando co futuro de millóns de persoas. A Unión Europea constituíuse para dar satisfacción a este modelo do capital financeiro, non para mellorar os dereitos e a calidade de vida da poboación. O Tratado de Maastricht, no ano 1992, deseña este novo modelo económico. En lugar de igualar as condicións sociais, laborais, de salarios, protección e de dereitos, as diferenzas non fan máis que medrar. Non se iguala un salario mínimo que evita competencia barata no prezo do traballo. Non se equipara a protección por desemprego, nin as pensións ou a asistencia sanitaria. Tampouco se unifica unha norma sobre o despedimento, nin un modelo de contratación que evita precariedade no traballo. As prioridades foron unificar o modelo financeiro cunha moeda, o euro, e un Banco Central Europeo. Ademais, a entrada na Unión conleva unha serie de requisitos para as economías dos estados aspirantes. No noso caso particular, foi o agro galego, a pesca e o noso sector naval os que serían sacrificados polo Estado español para conquerir o ingreso na Unión Europea. A cambio de subvencións, renunciamos á nosa capacidade produtiva e convertémonos en consumidores, facilitando a penetración do gran capital europeo na nosa terra. En períodos de crise, os estados devaluaban a moeda para fomentar as exportacións a prezos máis baixos. Os bancos centrais de cada país podían comprar débeda propia a un interese máis baixo, polo que o endebedamento era menor. A creación do Banco Central e do euro cambia estas reglas. O Estado non terá o control da moeda, non poderá devaluala, nin controlar o interese do diñeiro. Pero o máis importante será que xa non poderá vender débeda pública ao seu Banco Central. A partir de aquí, serán únicamente as entidades financeiras privadas as que poderán acceder á subasta na emisión de diñeiro. Estas entidades faránse con este diñeiro a un interese próximo ao 1,5% e logo mercarán a débeda pública exixindo un interese superior ao 4,5%. O negocio é redondo. Os bancos e os mercados, cunha simple transacción, obtendo diñeiro máis barato e vendendo máis caro, conseguen inmensos beneficios e alimentan as grandes fortunas. O sacrificio recaerá no resto da poboación, principalmente na clase traballadora, a través da redución dos seus salarios, da suba de impostos indirectos como o IVE e da diminución das prestacións e dos servizos públicos. Unha vez liquidadas as competencias monetarias e limitada a política fiscal e orzamentaria dos estados, o principal mecanismo de axuste económico queda nos salarios e no emprego. Foméntase e abarátase o despedimento para xerar desemprego e moderar os salarios. En estos términos comienza la votación de conjunto de la reforma constitucional. A reforma da Constitución pola vía de urxencia e sen referendo responde ás demandas do capital financeiro para se asegurar de que os estados pagarán en tempo os créditos e os altos intereses exixidos na compra da débeda pública. Presentes 321, sí, 316, no 5. El Congreso de los Diputados ha aprobado la reforma constitucional. A partir de agora, a prioridade do Estado será sufragar a débeda contraída cos prestamistas, en lugar de satisfacer as necesidades da poboación. A reforma impón un teito no gasto público e unha limitación do mesmo. Incluso con superávit, o gasto público estará limitado ao pago da débeda. Non será posible manter a calidade dos servizos en saúde ou ensino. Da mesma maneira, recortaránse as prestacións sociais e de asistencia, o subsidio por desemprego ou as pensións. A partir de aquí, se o Estado non pode facer fronte ao gasto dos servizos públicos, moitos deles serán privatizados ou eliminados. Hospitais e servizos sanitarios privados,
ensino privado en detrimento do público. Imporánse taxas e novos impostos para financiar o custe destes servizos. As grandes obras públicas, estradas, hospitais, serán executadas polas grandes empresas privadas, a un maior custe e cun pago de intereses elevado para maior negocio financeiro. O modelo político-económico que permite este espolio e a transferencia da riqueza dos estados e da poboación aos mercados, ás multinacionais e ao capital financeiro chámase neoliberalismo. O capital especulativo concéntrase cada vez máis en menos persoas. A xeración de burbullas especulativas, como a inmobiliaria, as financeiras ou a alimentaria, é un trazo definitorio do modelo de capitalismo que estamos a sufrir. Hai que conquistar outro modelo económico e social máis xusto, máis solidario, donde se garante un reparto igualitario da riqueza, donde se garanten dereitos básicos á poboación, como é o dereito do ensino, da saúde, das pensións, da vivenda, da enerxía, dereitos que este modelo non nos garante e que hai outros modelos alternativos que sí poden garantilo. Eses son os modelos polos que temos que pelexar, polos que temos que conquistar, porque na conquista deses modelos está o noso futuro como clase e como pobo. O poder de decisión sobre as nosas condicións de vida, sobre os nosos dereitos, sobre os nosos sectores productivos, está cada vez máis separado e distante de nós, con centros de decisión lonxanos que pretenden evitar a toda costa o contacto coas loitas sociais. Quen deciden hoxe sobre a nosa pesca, sobre o noso agro, sobre os nosos alimentos, sobre a nosa industria, sobre as regras de comercio con terceiros países, sobre os nosos dereitos no traballo, sobre o que é presente e futuro de Galiza, son institucións non democráticas, non elexidas mediante o sufragio universal, como o Banco Central Europeo, o FMI, a OCDE ou o Consello da Unión Europea. O pobo traballador galego padece, polo tanto, unha dupla negación da súa capacidade de decisión. Por unha banda, négasenos a nosa soberanía como nación en favor do centralismo españolista, e por outra, o Estado transfire importantes cotas da súa soberanía á Unión Europea. Só exerce a soberanía para negar o dereito de autodeterminación das nacións en Estado, como Galiza, ou para reprimir as loitas sociais. Por iso, o poder concentrado nos poderosos e representado por todas estas institucións négase a que países como o noso teñan poder político. Nestes anos, tanto o Partido Popular como o PSOE gobernaron alternativamente no Estado español. As súas políticas foron esencialmente semellantes. As reformas laborais, as reducións de impostos aos ricos, a política monetaria e a destrución dos nosos servizos públicos foron todas consensuadas por ambos partidos. Tanto o Partido Popular como o PSOE aprobaron a reforma da Constitución para favorecer aos máis ricos, as grandes fortunas. Ambos defenden o capitalismo neoliberal que está a conducir a millóns de persoas no mundo á exclusión, á marxinalidade, á pobreza, á fame. Ambos gobernan xuntos na Comisión Europea e negan o dereito de Galiza á soberanía. Votar por eles é avalar a súa liña política. Combatermos as injustizas, mudarmos o capitalismo neoliberal por outro sistema económico xusto e solidario, en favor das maiorías sociais, precisa da nosa organización, da nosa contestación e movilización.
Acumularmos forzas como clase traballadora é un proceso longo, mais para nós non pode ser indiferente que forzas políticas ocupen as institucións. Está en xogo a nosa capacidade futura para ampliar as respostas aos abusos do capital, para conquerirmos a nosa soberanía, para lograr un futuro libre de explotación. Por iso, desde a CIGA trasladamos á clase traballadora a necesidade de apoiarmos forzas políticas da esquerda nacionalista galega nos procesos eleitorais. É o noso dique de contención perante a ofensiva neoliberal, que poden constituir alianzas coas nosas loitas e levar as nosas demandas ás diferentes institucións. A democracia é incompatible co capitalismo. A acumulación crecente da riqueza en poucas mans é un fenómeno propio deste sistema. Os recursos do planeta e da humanidade esgótanse para satisfacer a voracidade e a usura dos máis ricos. Para construir unha sociedade solidaria e xusta, é necesario socializar a riqueza e darlle o poder real ao pobo traballador. Está nas nosas maus conquerilo coa nosa loita.